boto para fora. Isto pasa moito cando, por exemplo, na escola, cando te dices voume poñer, cando te poñas así enfrontabaste a alguén que non estaba diante, e cando aparecía por detrás, dicía... A mí recórdame isto de... ¡Ajarradme! Sí, ajarradme. Es dicirle outro, no, pero agárrame. No, suéltame. Porque vos que sodes máis ladradores ou mordedores? Eu ladradora. Eu son o can pequeniño. Tienes o chihuahua, eu son o chihuahua. Como son máis de comer, son máis mordedor. Pero por outras cousas. Por outras cousas. Exactamente. Bueno, Adela, ti que? Eu que traio, a ver, traio unha cousa, un porque ese vídeo... mundo que estás ti na cabeza... Un vídeo marciano... Ímolo ver, porque hai xente facendo cousas raras, a ver se adiviñades que fai esta xente. Porque a xente, cando vai de viaxe, fai cousas moi raras. Mirade ese vídeo, esa xente... Están aí facendo posturas raras, que ves isto e dis, Dios mío, están mal. Pero que está pasando aquí, Que está Adela? pasando aquí? Que está pasando Que aquí? unha clase de acroyoga... Parece que están facendo a onda vital de Son Goku algúns. O virus do guiri... Que van a estar facendo? Están posando coa Torre de Pisa en Italia para que quede a foto, non? Vale, a torre típica apoiada. que parece... Típica. Para facer a perspectiva. Pero visto así descontextualizado, visto así. parece un grupo de escaparon do manicomio todos. Totalmente. É que digo, os turistas son unha raza aparte, son criaturas extraterrestres. Eu tamén, cando son turista, son unha extraterrestre. Eu digo vos, non xudguemos tanto, porque estar así nunha postura quieta non é fácil. Non é fácil. Eu estou preparándome en pilates para a miña próxima viaxe. A onde vas ir? Secreto. Cal é a postura que vas facer, entonces? É que claro, podes... A ver, sorprende, que a postura mellor xa sabemos onde vas. A ver se... Eso vai ver o sireno de Vigo, polo menos. Prácticamente. Isto é... Vas a ver os Andes, vas a ir no avión dos de Viven. Dos de Viven, aí ven a montaña. Aí ven a montaña. Vamos nos estrafar. Non entendo moi. Ou nos das unha solución a dela. Non hai solución. Deixo que imaginedes onde podo estar na miña próxima viaxe e que saibades que estou facendo así. Bueno, Adela síntese turista estando aquí sin ser turista, Víctor é mordedor sin ter que comer, pois Adela a ver se atopa esa persona, a ver se Alba se atopa esa persona que se sinta animal. Alba Moledo, por favor, tes algo, canalla? Perfecto. Ben, comezamos a reportaxe. Vale, estáme falando... Sí? Estáme falando o director do programa, vale? Vale. Imos conectar agora, así que, por favor, lembra, eres Ricardo, vale? Que se poña. Lembra, que eres Ricardo, vale. Imos en directo. Hola, Alba, boas Vale, tardes. Creo que estamos con un rapaz que non se sinte humano. Que se sinte exactamente? Como se fai sentir el? Sí, David, estamos con Ricardo, máis coñecido como Cocho da Coruña, non? Sí. Oi. Ricardo, dende cando te sintes un cocho? Desde que nacín. Naciche, Ricardo. No pé do cu. A ver, Ricardo, ti que comes todos os días? Como berzas, como repolo. Oi, e mañá patacos de Betanza. Pero... Vale, a ver, onde durme, Ricardo? No cortello. Pero, Alba, por exemplo, cando chego San Martiño, el vese afectado? É unha fecha que sufre ou non lle chega tanto? A ver, Ricardo, cando chega o San Martiño, ti te sintes afectado, ou non? Moi deprimido. Ahora nunca me colleron, pero andan atrás de min. Oi. Por exemplo, Alba, se pasa por exemplo, ahora que acaba de pasar o Nadal, cando pasa por diante dos escaparates e ves as cestas con xamón, que sinte el cando ve eses compañeiros aí caídos? A ver, cando ves as cestas de xamón, que sintes ao ver aí os compañeiros caídos? Unha tristeza criminal. Síntome moi solidario con ele. E oi. Oi. E mañá tamén. A ver, David, alguna pregunta? Si podería camiñar un pouco... Alguna pregunta máis, Como é o David? camiñar dun porco? Como se move un porco? Claro, David quere ver o teu camiñar. Podes moverte un pouco? Vaya chuletón, están dicindo. Temos moita sorte de que esté con nós Sí, Ricardo, verdad? Ricardo, porque quere ser entrevistando de todo o mundo. Están chamando de Corea, de New York. Non te chamaron de New York para facerte unha entrevista. Chamaronme de Hollywood. De Hollywood. A traballar con Schwarzenegger. Vale, David, teño que contar unha cousa que eu non sabía, acabamos de descubrilo agora en directo. Nos quedamos con Ricardo. Sí? Que pasou? Que Ricardo ten tanta influencia aquí na Coruña que está influindo nos teus amigos. Claro, Vale. porque toda a xente vivirá o que el vive, claro.
Está intentando que todos os seus amigos se sintan cochos como a él, vale? Entón, por favor, podes presentarnos aos teus amigos? Aí están a piar a toda. Por favor. Mira que pila de coches temos aquí, mira. Por favor, movede o rabo, por favor, o rabo. Alba, no pidas cosas raras, no me fío nada de esto. Pero cantas tortillas. Mirade o can que está ali atrás mirando esto, Increíble. Mira o can que está detrás, que está mirando pos Mira, coches. o can está flipando. Está asustado. O can está dicindo. Está asustado. Alba, cal é o máis cocho de todo? Mira o can, pobre O can. máis cocho de todos é este. O máis cocho de todos é este. Home, sí. E onde vives? Eu vivo en Coruña. Pero onde... Que comes? Que como? Berzas. Dende cando te sintes cocho? Disto hai muchísimos anos. E ti? Eu tamén, casi desde que nacín. Cando tiña 1 ano xa empecé a ser cocho e vivo sendo cocho. Qué bonito esta solidaridade con Ricardo, Alba? Qué bonito que os amigos, por non deixalo solo... Que pensades dos xabaríns? Pensamos que había que eliminalos. A competencia total. Non podo de outra. A culpa é túa. Eu necesito que todos a vez movan o rabo. Non me mexades así, por favor. Veña, todos a vez, a mover o rabo, veña. Alba, non creo que sexa das mellores ideas Por favor, pedirlle esta todos os xente. Aí está. Vaya comparsa. Twerking. Mira. Twerking cochirista. Twerking cochino. Twerking perreo de porcos. Mira que plano, mira. Mira, é que, por favor, grabado o can, porque o can está flipando. Está dicindo can, co que teña que levar correa, sexa eu... O can. Mira o can, Alba, por favor, ponme de pé esa xente e dalles gracias da miña parte. Todos de pé, por favor. E dalles gracias da miña parte. Un aplauso para os cochos da Por Coruña, favor, un aplauso. Dalles gracias por ter ese sentido de humor. Vexos que son todos Ricardo. deportivistas, xa solo por eso merecen que o Pero deporte se teño que dicir pase. unha cousa, David. Dime. Dime. Ricardo non existía, era todo unha broma. É verdad. Non existe. Eu son un cocho Sorpresa. de verdad. Eu non quedei con ningún Ricardo aquí. No, Foi idea de David Zamor. Todo é unha parronda. Era unha broma. Vai a pila de traballo que fixamos. A 4 pés meneando o rabo todos por aí adiante. Pero o importante de hoxe é que gaño de por aquí. Onde vai David Zamor? Ai, Estou aquí, perdona. Estou no plató. Este non é. Queres dicirlle algo, David Zamor? Que nos rodeu bastante. Bueno, pues Que vai- démolles unha maneira de ronda a facer o todos. ridículo. Dille que... Joder, ahora estamos vendo na casa e todo, carallo. Pero mira Vamos que ir dormir ao borracha, dille cortiño, que vai de verdad. ben. Alba, dille que ten unha ronda pagada de miña Pero o importante parte. de hoxe, Pasámoslo ben. tedes unha ronda pagada de parte de David Zamor, todos. Unha ronda para os cochos, unha ronda para os cochos. Veña. Coches eléctricos. É mezclar todo. Alba, eres unha fenómena, non te Bueno, merecemos, gracias a ti e gracias a toda esa xente que está aí. Que vai moi ben hoxe e moita sorte. E que gaño na Depor, que gaño Eso, Depor. Hoxe que gaño Ai, Depor. Cochos, que gaño de por. Oin, oin. Por o Depor, ala. Forte aplauso, Jaime, por favor. Mete aplauso, louvanzas e locura. Alba Moledo. Non hai nada que se lle resista, É increíble. Non Bueno, lle puña eu cara, esa cara non lle puña eu o coche. Cando quitou a máscara dixen... Foi unha sorpresa, verdad? Pensaba que era outro. Xa dixo el cochos de choque. Cochos de Bueno,